A feira bastante guai tamén, moito público, moito feedback coa xente. Estou vivindo así con moita ilusión, porque eu son máis de verán que de inverno, e a ver se vai favorecer a venta tamén dos espectáculos que é o que as compañías queremos, non? Pois eu, como distribuidor, tamén produtor, pois estou aquí que sempre axuda a feira para poñer caras as xentes que chamas por teléfono. Galicia Escena Pro é a oportunidade de ver en 4 días unha mostra do máis importante que se está a facer en Galicia no teatro. En comparación con os últimos anos, para min ten unha cousa moi interesante que é que por fin nos volvemos a abrir a outros espectáculos do Estado español. Eu creo que eso enriquece tanto aos programadores que podemos ver outros espectáculos como as propias compañías galegas. Así que un pouco abrirlle as portas, máis alá de traspasar aquel telón de grelos que dicían que teñamos Galicia co resto da península.